para a mellora da estrada provincial EP 9701 Baión-András en Vilanova de Arousa. Incrementamos ata chegar aos 600.000 euros as axudas de Pován para os clubes deportivos da provincia, poidan adquirir medios de transporte, e aprobamos a denominación do auditorio do Centro Príncipe Felipe como auditorio José Manuel Pérez Matos Porto, vinculado ao nome deste traballador tan querido nesta casa e que faleceu recentemente a un lugar tan vinculado e tan unido como é o Centro Príncipe Felipe. E fora do do día, pois quero falar do balance dos acordos que pechamos estes 3 días que estivemos en Argentina e Uruguai e adiantarvos a programación referente ao Nadal que vai a levar a cabo a Diputación de Pontevedra. E comenzamos e facémolo falando da mellora de infraestructuras nos concellos da provincia porque hoxe aprobamos 200.000 euros para que o Concello de Vilaboa reasfalte viais municipais en Cabada Chá, Paredes e Muiño. Trátase de actuacións que se van a facer con recursos do Plan Máis Provincia, que aprobamos tras a presentación dun proxecto modificado presentado polo Concello e que permitirá actuar en viais municipais de 3 parroquias. Na parroquia de San Martiño de Vilaboa, concretamente en Cabadachán, na de San Martiño de Vilaboa, tamén en Paredes, ali se vai a executar un novo firme de aglomerado e ampliar a sección, e na parroquia de Santa Cristina de Cobres, na aldea de Muiño, onde se mellorará a recollida de pluviais, executaránse obras de drenaxe, renovaránse cunetas, canos e tubaxes e ampliarase tamén a sección da calzada. E sen deixar de falar de infraestructuras, ímonos agora ao Concello de Vilanova, porque hoxe adxudicamos o contrato por valor de 881.000 euros para a mellora da mobilidade peonil na estrada provincial EP 9701 Baión-András. Trátase dunha actuación moi demandada polo Concello, aquela fora unha daquelas famosas que no ano 2015, cando xa estaban as máquinas ali, pois foran levantadas por parte do anterior goberno e que abrangue unha actuación nun treito de 500 metros, desde o quilómetro 0 ata o 0 máis 500. E imos executar unha senda peonil nos primeiros 500 metros da vía, crear unha zona de convivencia nos últimos 60 metros obxecto da actuación, mellorar a recollida de pluviais, renovar o firme e realizar unha correcta sinalización horizontal e vertical. E con esta actuación imos poñer fin neste primeiro treito desta estrada aos problemas que había de seguridade viaria nesta estrada que concentra un denso tráfico rodado e tamén un alto movimento de persoas. E con estes recursos seguimos avanzando unha semana máis na mellora das condicións de seguridade da nosa rede de estradas provinciais fundamentais para a vertebración do territorio desta provincia. E cambiamos de terzo. Un venres máis, unha xunta de goberno máis, falando de deporte, destinando recursos para o deporte, e hoxe aprobamos a modificación das axudas de Pován para que clubes deportivos da provincia adquiran medios de transportes que chegarán agora ata os 600.000 euros. Trátase dunha modificación que implica duplicar os recursos para os clubes. De 300.000 inicialmente previstos, pasamos a 600.000, que van a estar distribuídos do seguinte xeito. 300.000, inicialmente eran 150.000 para os clubes de deporte en xeral, 200.000, inicialmente eran 100.000 para os de deporte náutico, e 100.000, inicialmente eran 50.000, para os clubes deportivos de persoas con discapacidade. E, ademais de incrementar os recursos, tamén axustamos os prazos, porque os beneficiarios van poder adquirir os vehículos ata o 31 de marzo de 2026 e o prazo para a xustificación vai ser ata o 30 de xuño do ano 2026. E sempre digo, isto é un goberno que escoita, que entende e que atende.
Soubemos detectar unha necesidade que había nos clubes que nos trasladaban e atendemos esa necesidade creando este novo programa de POBAN. Un programa que duplica agora os recursos para non deixar ninguén atrás, para dotar a máis clubes dos medios precisos para medrar e para seguir facendo esta provincia, a nosa, a provincia do deporte. E remato xa cos asuntos de Xunta de Goberno para falar doutra das máximas desta casa, deste goberno, as persoas. Porque esta provincia non sería a casa, esta deputación non sería o que é, non sería todo o que representa sen as persoas, en especial polos traballadores excelentes que hai na mesma. E hoxe falamos dun traballador. Falamos dunha persoa como é José Manuel Pérez Matos, Portu, que recentemente faleceu e deixou unha fonda pegada na Diputación de Pontevedra, porque Portu era moito máis que un traballador. Portu medrou na Diputación e Portu simbolizou o servizo aos demais que está no ADN da casa. Chegou a Príncipe Felipe con 8 anos, no 1971, primeiro na Escola Fogar, despois pasou a Príncipe Felipe, en 1978, e logo como traballador, ao que sempre recordaremos e que todos coñecíades. Por iso, hoxe, aprobamos a denominación do auditorio de Centro Príncipe Felipe como Auditorio José Manuel Pérez Matos, Porto. Quedará deste xeito o seu nome ligado a un lugar no que medrou, forxou fondas amizades, pero que tamén onde recibiu o apoio, a formación e que serviu de guía tanto na súa vida profesional como personal. E aproveito a ocasión para anunciarlles que o vindeiro martes, día 2 de decembro, ás 6 da tarde, renderemos unha homenaxe a Porto, precisamente ali no auditorio que levará o seu nome para sempre, como tamén para sempre será lembrado entre nós. Fora da orde do día, quero aproveitar para facer balance da viaxe que fixemos o vicepresidente Rafa Domínguez, o deputado de Cultura Jorge Cubela e directora do Museo Ángeles Tilbe, de 3 días a Argentina e Uruguai, concretamente as capitais, a Bos Aires e Montevideo. O principal motivo desta viaxe resultou ser un éxito, era culminar o traballo emprendido fai un ano polo vicepresidente Rafa Domínguez e pechar de xeito definitivo a cesión da derradeira lección do mestre de Castelao para que sexa exposto no Museo de Pontevedra durante o verán do 2026, e isto foi grazas ao acordo alcanzado co Centro Galicia de Bos Aires. Pero, ademais, en apenas 72 horas visitamos 7 colectividades nestes 2 países que, a súa vez, nos permitiu contactar con outras máis. Levamos a nosa máxima de escoitar, entender e atender aos centros galegos reunidos nestes encontros e que nos contaron as súas vivencias, os seus vínculos e, sobre todo, as súas necesidades. Comprobamos in situ o inmenso patrimonio cultural dos galegos alá, como a Santa de Asurei en Uruguai, por poñer un exemplo, e as posibilidades todas de colaboración ao respecto. Contactamos co Club de Empresarios Executivos de Uruguai, cos que valoramos os retos e as oportunidades mutuas para ambos territorios, especialmente en turismo, e intercambiamos co embaixador de España en Uruguai a situación actual e futura da colectividade galega no país uruguayo. Foi, por tanto, unha viaxe intensa, frutífera e emocionante, que serviu para marcar un fito histórico no Museo de Pontevedra, que é o feito de que durante 3 meses este exposto o cadro, a obra maestra de Castelao, a derradeira lección do mestre, e reforzar máis, si cabe, as pontes de galeguidade que unen a ambas beiras do Océano Atlántico. E remato xa. Son vésperas de Nadal e fago cun convite, porque quero convidarvos a todas e a todos a asistir mañán sábado no Pazo Provincial a acto ás 6:30,
ao acto de encendido do alumeado de Nadal. Seremos a primeira institución en acender o seu alumeado na cidade, nunha xornada, ao que, insisto, están convidados todos e todas as veciñas da provincia. Acenderemos 250.000 luces eficientes que alumearán os edificios da Diputación. Presentaremos a decoración que temos deseñado para este ano, un Nadal que saia do noso interior, e que xa se está a ver no vestíbulo deste Pazo, entre outras metas. Pretendemos render homenaxe ao interior da provincia, que é a liña acorde da campaña de turismo tan premiada no ano 2025, cando volves. Tamén vamos a utilizar elementos propios do bosque autóctono galego, como carballos, elementos vegetais da nosa contorna, e que servirán para amosar tamén un ano no que sufrimos unha importante vaga de lumes, o renacer dos bosques, da vida, da esperanza, desde o interior. Inauguraremos tamén a exposición da colección Vico, con adornos artesanais de vidro fabricados para ser colgados na árbore de Nadal, con máis de 1.200 adornos xa expostos en diferentes museos de España e Portugal. Contaremos tamén coa música de Xigros Big Bang e poremos o broche de ouro cunha chocolatada. E tamén aproveito para anunciarlles que temos prevista unha ampla programación de actividades para estas datas, que van a ser detalladas na nota de prensa que vos remitiremos a posteriori, pero xa vos adianto onde vai haber un ciclo de concertos entradiñas de Aninovo, que comeza mesmo mañá cun concerto gratuito na Banda Filarmónica de Vigo en San Miguel de Oia, obradoiros no Museo para Menores, onde van ter a posibilidade de desenvolver a súa creatividade artística, e visitas máxicas que seguirán espallando ilusión aos máis pequenos da casa. En resumo, agardamos con un Nadal que saia do noso interior, encher de ilusión estas datas tan especiais do ano, e que agardo que sexan cheas de boa saúde para todas e para todos, e de boas novas, e, por suposto, con carácter preferente nesta petición para os veciños da nosa provincia. Por a miña parte, non teño máis que engadir, e non sei se teñen algunha pregunta que formular. Con respecto do cadro de Castelao, iso un pouco máis sobre vai ser durante o verán, as meses como que contabades ou contades, e como vai ser? É dicir, o cadro vai estar instalado na sala de Castelao, vai ter unha parte, sabes como vai ser? Pois vai a ter un espazo preferente no Museo de Pontevedra que leva o nome de Castelao. É un lugar onde vai o protagonismo todo recaer sobre ese cadro. E sabedes que a estancia vai ser de 3 meses. Quería preguntar con respecto ao pleno que se vai celebrar despois a modificación de crédito que vai, dos puntos no día, que... Bueno, é unhas modificacións que nos plenos todos sempre vimos observando con pequenas ou grandes modificacións. Esta é unha pequena modificación dun importe de 40.000 euros que, bueno, xa vos poñeremos ali para que van, pero é algo habitual nos plenos, para atender necesidades que xurden. Un orzamento é unha previsión de cara ao ano seguinte, e logo durante o ano xurden necesidades que, vía modificacións, pois atendemos. Moi ben, moitas grazas.